Que fai un can cun taladro? Taladrar. Era un chef tan feo, que hasta facía chorar a cebolas. Junior pregúntalle a profe Rosa: Rosa, se non faz nada, réñenche. E Rosa dille: non. E Junior dice: pois eu non fixen os deberes. Que lle di un jaguar a outro jaguar? How are you? Mamá, na escola chámame distraído. Fillo, ti vives na casa do lado. Como se di en inglés o gato caeu a auga e afogou? The cat chimpún chimpún. Por que os galegos non necesitan GPS? Porque responden depende. Un día, Jaimito dixo aos seus pais: teñen unha noticia boa e unha noticia mala. Dixen aos seus pais: primeiro dinos a boa. En 3 asignaturas saqueron 10. E logo dicen: agora dinos a mala. É mentira. Un vampiro atópase con outro e dille: donde atopaches tanta sangre? E outro dille: é moi fácil. Ves aquel muro dali? Si, dille outro, pois eu non o vi. Iban dúas mozas pola rúa e ven un letreiro dun restaurante que pon: aquí hai centolas. Unha para a outra e dille: contigo xa ten 101. Cal é o colmo dun electricista? Ter un fillo enchufado. Unha vez erase un home tan lento, que nunca pillou un resfriado. Era un home tan lento que correu unha carreira el só quedou o segundo. Unha cebola, dille a la outra: os humanos están tolos. E a outra responde: porque primeiro te mata e despois chora. Un día, un señor ia a consultar ao médico e di: doutor, cando toca a cabeza, doi. Cando me toca a barriga, doime. Cando me toca o pé, doime. Que me pode pasar? É que teño o dedo roto. Como se dice en xaponés hospital? Ou te culo ou te mato. Un día, unha nai mosca díxolle ao seu fillo mosca: nunca te acerques a un humano, es moi perigoso. E dixo o fillo: pero eu estive delante dos humanos toda a tarde e se pasou toda a tarde aplaudéndome.